O primeiro que teño que dicir é que eu son un neno de aldea de hai 60 e pico anos. Evidentemente, nunha aldea cunha escola que podíamos chamar unitaria, rural, non había moitos libros, nin nas casas, nin na escola. Na miña casa non había libros. Na escola había algún, pero non de lectura precisamente, senón a famosa Enciclopedia Álvarez, que era pola que estudiábamos todos, os grandes e os pequenos, algún caderno de caligrafía e pouquiño máis, non? O que sí recordo, e queda grabado na miña memoria mentres viva, é un libro que apareceu na miña casa. Eu non sei exactamente os anos que tiña, eu sei que era pequeno e que estaba enfermo, e que apareceron dous libros, pero concretamente un, que se chamaba Nínive soberana espacial. Ese libro, eu creo que me influiu en min moito máis do que eu podería pensar durante moito tempo despois. Agora sei quen é o autor, non hai moito que morreu, ademais, a parte de escribir ciencia ficción, que era o que era ese libro, de que ia, este home especializouse en para ciencias ou para ciencias, chamémoslle así, non? Que, en fin, non ten moito que ver comigo, pero resultoume curioso. Chamábase Sinesio Darnell. Logo, a partir de aí, eu creo que, aínda que non sexamos conscientes, a miña literatura foi oral. Porque, evidentemente, aos nenos e aos adultos gustábanos as historias, que nos las contaran e incluso contalas, non? Esa narrativa que había nos encontros entre rapaces, entre mozos e máis pequenos, entre máis vellos e máis novos, era literatura. Deso dime conta moito tempo despois, pero, bueno, daquela non era consciente. Por tanto, o que sería o momento en que me achego ao que se pode chamar literatura en xeral e infanto xuvenil en particular é moi posterior. É dos anos de instituto e tivo máis que ver con algún profesor, algunha profesora, que, bueno, que aparte das lecturas obrigatorias de determinadas materias que había que facer, fundamentalmente literatura clásica, e ademais breve, porque os cursos non daban para facer lecturas completas de libros, pois eu creo que aí, e sobre todo cando nace no instituto o que se podría chamar o embrión dunha biblioteca. É un primeiro lugar onde hai unha serie de estantes con libros aos que podíamos acceder libremente e que, bueno, pois accedemos a algúns e lemos algunhas cousas bueno, nunca é un consciente do que está pasando, non? Do que che está pasando, que influi en ti, que non, pero probablemente aí, sobre todo, xa nunha etapa máis avanzada, cando unha determinada profesora nos empeza a falar da literatura galega. Evidentemente, eu, a pesar de nacer onde naceu e viviu Cunqueiro, non sabía quen era Álvaro Cunqueiro, nin outra xente daquele entorno, e descubrir ese mundo, pois eu creo que influiu decisivamente na miña forma de ver o mundo e, sobre todo, na miña forma de entender que temos unha lingua e que ten unha capacidade para crear literatura tan importante como a outra, pero esas reflexións xa son de adultos, xa non son da etapa infanto-xuvenil. Eu creo que xa era un mocete, quizá de 17, 18 anos, máis ou menos, non recordo exactamente o momento, sí que recordo que descubrir o nome e logo progresivamente ir descubrindo a literatura, o que me fixo é recoñecerme primeiro dun entorno cultural con certa importancia, posto que había un escritor que tiña un nome de prestixio, e logo o que fun é accedendo na medida do posible a libros, fundamentalmente en principio aqueles que teñen que ver co mundo dos eu que sei, Escola de Menciñeiros, xente daqui e acolá, eses personaxes que non eran relatos longos, pero que a mí me facían pensar en que personaxes como eses podía coñecer eu uns cantos, non? Ainda que non se chamasen igual que se chamaba Cunqueiro, pero que estaban por ali, que aínda vivían moitos deles, non? Tamén dándome conta de que había unha parte que era pura fantasía, pura ficción, que era o que lles engadía, evidentemente,
Álvaro Cunqueiro para crear un personaxe singular, non? Peculiar, non exactamente igual a todos os demais, como a todos, podía ser un curandeiro que eu pudera coñecer, un menciñeiro que coñecía a varios, etc. Bueno, pois os dele eran singulares, tiñan algo diferente aos do común. Desde logo non o recordo como algo que non me apetecese, ao contrario. Tamén é certo que eu fun accedendo ao mundo do libro dunha forma, chamémoslle lenta, progresiva. Eu non me enfrentei nunca a unha biblioteca con centos de libros no que podías coller ou incluso ter alguén que te aconsellase para ler o que considerasen que che conviña, non? Por tanto, nin me costou, ao contrario, fun na medida das miñas posibilidades económicas e de acceso a libros, sobre todo na época de bacharelato, o que vas a descubrindo un mundo. É como unha aventura, chámalle, se queres, unha situación na que estás motivado por descubrir cousas novas, non? E tamén é certo que as temáticas non se parecen. As miñas motivacións logo, as miñas inquietudes non corresponden coas que teñen os rapaces, entre outra cousa, porque o seu mundo é radicalmente diferente, non? A tecnoloxía entendida como tal, naquel momento, cando eu era neno, cando era máis pequeno, toda a tecnoloxía que había na casa era unha radio. Cando chegou a televisión á miña casa eu tiña 12 anos, quero decir que xa non era alguén que nace, como nacen os rapaces, con unha tecnoloxía punteira que ademais se anova cada pouco. Daquela non era así, ao contrario. E descubríamos ademais un mundo, chamémoslle tecnolóxico, ao mesmo tempo os adultos e os pequenos. Por tanto, dependíamos bastante da interpretación que podían facer os adultos sobre esas novidades tecnolóxicas que ian aparecendo na vida. Por tanto, en fin, o cambio é radical, agora é ao revés, teño entendido, non? Que son os novos os que lle van abrindo, ensanchando o mundo da tecnoloxía aos seus pais e aos seus avós. Bueno, é unha forma de chegar ao mundo, se se quere, diferente, non? Pero que no que sí coincidimos os nenos daquela e os de hoxe en que somos curiosos. E esa curiosidade fainos fortes, fainos ir buscar a resposta ás preguntas que nos facemos, non? Ou incluso, e eu creo que eso tamén é importante, non cambiou, que a curiosidade estimula a imaginación. E o que non és capaz ou ninguén te explica, ou non és capaz de entender, podes darlle unha solución imaginaria. Eu recordo que algún mozo xa máis grande que se desplazaba a bastantes kilómetros para ir ver algunha película nun cine, logo contábanos a película. Eu recordo que non era capaz de entender que era eso do cine, nin que exactamente en que consistía, eu nin pensaba nunha pantalla, nin pensaba nun proxector, non pensaba en eso. Eu o que pensaba é que a historia que me estaba contando era fabulosa, era fantástica, e non entendía moi ben como fora eso do cine, que el viña contando, que pasara, esas situacións, etc. Pero, bueno, a realidade é que o cine existía. Non existía para min, pero existía xa para determinados sectores da poboación en determinados lugares, non? E iso estimula a túa capacidade para imaginar situacións e solucións a curiosidades e a problemas que se che presentan. Eu creo que eso sigue pasando hoxe en día, non? A década dos 60 e sobre todo dos 70 foi moi transformadora, pero eu nací no 58 e eu creo que estábamos igual ou peor en certas cousas en 1958 que en 1920 ou 1930. E se faláramos de outros asuntos, probablemente moito máis atrás estábamos. A transformación deu un pouco o cambio económico
Bueno, de feito, a televisión chegou á miña casa porque o meu pai se convertiu en asalariado, senón probablemente non chegaría naquel momento. Como xa comentei, eu conectei coa literatura de tradición oral sin saber que era literatura, nin que tiña un valor cultural, non? Sendo cativo e sendo adolescente, esa conexión era inevitable no meu medio, no meu contexto, non? Que pasou? Bueno, pois eu non descubrín que eso formaba parte da miña cultura ata moito despois. Ata que, bueno, pois a vida te leva, bueno, a coñecer xente, a traballar nun museo que foi decisivo para a miña formación, a pesar de collerme xa con 20 e poucos, e que vas dándote conta de que todo ese mundo que ti coñeces, no que ti te criaches, é cultura de teu, é cultura propia. E aí hai unha literatura, e aí é onde, bueno, pois, empezas a investigar, a facer traballos de campo, etcétera, etcétera, e como consecuencia, sobre todo, de ver, de comprobar que había un mundo por descubrir, sobre todo para nós, porque formábamos parte do equipo Chaira que facía traballos de campo, o que fomos descubrindo progresivamente. Nós non fomos formados da universidade e chegamos con unha metodoloxía e aplicamos, non, fomos descubrindo o noso mundo partindo da nosa experiencia pasada, non? E iso levounos a investigar, a facer traballos de divulgación sobre todo ese mundo, sobre todo centrado na mitoloxía popular e na literatura de tradición oral. A marxe deses traballos e desas publicacións, o que sí era evidente, en algún momento saltou a chispa, é de que ao mesmo tempo que estábamos dando a coñecer ese tipo de traballos, estábamos descubrindo que no mundo escolar, ao que nos convidaban para falar de mitoloxía ou desto ou do outro, non había coñecementos nin elementais nin profundos sobre a literatura de tradición e sobre a mitoloxía popular galega. Un descoñecemento absoluto. Podías oír falar de elfos ou de duendes, pero non de trasnos, por exemplo, quero decir, ou de encantos. Entón, aí nace o meu interese por levar á literatura infantil e juvenil toda esa temática, a mitoloxía popular, os contos, o fabulario tradicional, e convertilo en literatura e, na medida do posible, atractiva para os lectores presentes do inmediato pasado e do presente e do futuro, non? Que encontren personaxes que son moi semellantes a outros que nos veñen de outros lados, de outras culturas, pero que son nosos, e que podemos falar deles localizándoos nun entorno xeográfico a calquera de nós, que calquera neno, se non el directamente, que non tivo acceso a esa cultura oral, chamémoslle así, pero sí que na familia pode investigar, pode curiosear e pode, digamos, conectar de alguna maneira con esa cultura da que está absolutamente, ou estará seguramente, absolutamente desconectado. Eu creo que esa foi a miña motivación, que eu creo que merece a pena, que se pode convertir en traballo de creación, en literatura, todo ese mundo, e que, ademais, poñerá en conexión coa cultura de onde vimos a todos os rapaces, as rapazas de hoxe en día, que, con unha motivación, evidentemente, do profesorado, etcétera, etcétera, os sitúe nun mundo que, en principio, lles era alleo, e era o seu. Xa van pasando anos, non? Entón hai unha experiencia de todo eso, e a primeiro é a satisfacción de ver que os traballos serviron ou estimularon a xente que veu detrás de nós, tanto no campo creativo, para rapaces, como no campo da investigación, non? Iso é, bueno, pois é, digamos, como cando descubres un tesouro e o compartes con todo o mundo, non? Que exactamente non era descubrilo, era descubrilo na medida en que non tiñamos, ninguén nos informara
non nos formara de que tiñamos esa cultura aí, non? E con todo ese potencial e con todo ese imaginario. E polo lado da creación, realmente non foi costoso. O único que realmente había que facer, e o que tratamos de facer, é adaptarnos a, digamos, aos formatos e aos de consumo, se queres, porque tamén detrás hai editoras que, queiras que non, sempre condicionan o produto final, non? Pero adaptarte a ese formato de chegada aos centros escolares, a que se convertiu en literatura infantil e juvenil, que cando nós empezamos a investigar en todo isto, o termo tampouco se usaba moito, eso veu vindo despois, son categorías máis ben editoriais que de lectores. Os lectores len o que lles gusta, o que é accesible, o que lles recomendan, pero non necesariamente porque isto se chame infantil e aquilo se chame juvenil. Leno por outros motivos, pero ao final lérono e acabarono de ler e siguen lendo porque lles gustou. Pero a min dábame moita pena cando me ia dando conta de que rapaces, mesmo de colexios vilegos ou de entorno rural, do meu entorno xeográfico, non tivesen escoitado nunca un conto protagonizado por un raposo, por exemplo. Digo, pero como é posible se eu os contos, a maioría dos contos que me contaron cando era pequeno eran xustamente os de raposos e lobos e outros animais, non? Porque temos que aceptar que perdemos a memoria colectiva, cultural, literaria, etcétera, etcétera, así, nun par de xeneracións. Iso foi o que digamos, a min me remexeu o corpo para tratar de escribir Memorias dun raposo, que é eso, realmente, é recuperar ese maravilloso mundo de conflito entre os animais que, por outro lado, antes, agora xa non tanto, cumpría unha función didáctica. Eses contos que se lles contaban aos nenos, para que entendesen dunha forma simbólica, detrás do conto sempre hai unha simboloxía, que merecía a pena pelexar por ilusións, aínda que foses pequeno, como o raposo frente ao lobo, a túa capacidade intelectual, a túa astucia, podíate levar a superar ese problema que era fundamentalmente físico e violento, non? Que é o lobo, que é bruto, que é grande, etcétera, etcétera, non? Que é agresivo. E, ademais, isto daría moito que falar e, por tanto, non tiraremos por aí, pero nun mundo violento, que en xeral sempre foi e sigue sendo, transmitirlle a un rapaz dunha forma simbólica, como pode ser a través dunha fábula, que, aínda que sexa pequeno, pouco musculado, pode desenvolver capacidades que lle permiten sair adiante nese contexto, non? E iso son as fábulas. E a min dábame rabia que as nosas quedasen aí cortadas por falta de memoria, por perder a comunicación. Porque é certo que houve aí nas décadas 60, sobre todo, 70, que se rachou co mundo anterior. Todo se convirtiu, chegaron os centros escolares que reunían a todo o mundo nun único sitio, afortunadamente chegaron materiais didácticos, libros, etcétera, que non tiñan nada que ver cos anteriores, pero tamén estábase, desde o meu punto de vista, deixando de lado unha cultura que merecía a pena, non? Non necesariamente para conservar tal cual, que eu, a pesar de estudar a tradición, sempre digo que non hai nada máis actual que a tradición, pero non por ser tradición, senón porque se lle chamamos tradición é porque ainda vale para algo, ainda sirve para algo. E logo está a parte simbólica, que esa eu creo que a perdemos completamente, non? Non acabamos de, e é lóxico, porque non se practica, non? Entender, por exemplo, o conto maravilloso, o conto este que ás veces tan criticado, non, do final feliz e todas esas cousas, cando en realidade é un
digamos, é un manual de comportamento humano. Se partes dunha carencia tan grande como que és orfo, tes que comer, tes que sobrevivir, tes acceso a un mundo no que hai elementos sobrenaturais que che botan unha man e tan, o que está facendo é estimular, digamos, as ganas de superar todos os atrancos, non? Que menos nun conto que ter un final feliz, tes que ter premio. E esa parte, eu creo, porque de vez en cando escoito críticas a ese tipo de literatura, me parece que a perdemos. Entonces, se non hai... Bueno, Hollywood non a perdeu. Coas películas infantís hai final feliz. Por eso consigue que a xente vai a velas, porque hai premio para quen se esforza.